O Partido Popular levou ao Pleno Municipal desta mañá o debate sobre a liberalización da peaxe da AP9 entre Pontevedra e Curro, unha proposta que naceu tras o acordo de investidura de Pedro Sánchez. Os populares incidiron na importancia de reducir o tráfico na estrada PO531 e mellorar tamén a conexión co polígono de Barro. Estoy convencido del alto poder de convicción y de la importancia que tiene Lores en su partido y de que tiene el señor Tino Fernández a nivel nacional en el PSOE. Por lo tanto, estoy seguro que la positividad de su voto en este tema será una llamada de atención muy importante para apostar por Pontevedra. Y creo, sinceramente, que entre todos podemos conseguir un acuerdo plenario. Pola súa banda, os nacionalistas e os socialistas tacharon de oportunistas e demagóxicos aos membros do Partido Popular. Tanto Tino Fernández como César Mosquera recordaron ao voceiro popular que foi o seu partido que prorrogou a concesión da AP9. Ademais, ambos os dous lembraron tamén o compromiso de Ana Pastor en 2008 de liberar a peaxe. Tuveron vostedes 7 anos tempo dabondo para tomar esta medida. E non só non se fixo, sino que se incrementou a peaxe. E agora, o partido que tuvo a oportunidade de tomar esa medida, porque era estratégica no ano 2008 xa para vostedes, agora, desixe a un goberno que leva constituído máis menos unha semana, desixe un goberno que afaga. Claro, oportunismo. Claro, oportunismo. Finalmente, a moción dos populares foi rexeitada polo Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Non pasou o mesmo cunha das propostas presentadas hoxe por Ciudadans. Goyo Revenga pediu que se realizase un estudo para a creación dunha oficina de atención a maiores na cidade. Esta demanda foi aprobada por unanimidade.